A Coruña, abril de 1931. O aire da cidade respiraba cambio. O día 14, a proclamación da Segunda República Española foi recibida nas rúas con esperanza e expectación. As bandeiras tricolores ondeaban nos balcóns e a xente congregábase na praza de María Pita, soñando cun futuro mellor. Pero no medio desa efervescencia histórica, a traxedia tamén atopou o seu oco nas estreitas rúas da cidade vella. Pouco despois daquela proclamación, a Rúa dos Olmos, unha arteria vital do comercio coruñés, converteuse no escenario dun crime que conmocionou a sociedade da época. Alí, entre o bulicio diario de veciños e comerciantes, atopábase a tenda de quincallería de Juana. Juana era unha muller viúva, traballadora incansable, que rexentaba o seu pequeno negocio con esforzo e dedicación. A súa tenda era un daqueles lugares onde se podía topar de todo, dende fíos e botóns ata pequenos obxectos de metal e ferraxería do fogar. A vida na rúa dos Olmos era a vida mesma de A Coruña. Pola mañá, os comerciantes abrían os seus establecementos mentres os veciños saían a facer os seus encargos. O son dos carros, as voces dos vendedores ambulantes e o cheiro a pan recén feito enchían o ambiente dunha normalidade que semellaba inamovible. Juana coñecía a cada un dos seus clientes polo nome. Sabía das súas familias, das súas preocupacións, dos seus soños. Era desas persoas que forman a columna vertebral dunha comunidade, silenciosas pero imprescindibles. A súa tenda era un punto de encontro, un lugar onde se cruzaban historias e se tecían os fíos da vida cotiá. Pero aquela mañá, a rutina da Rúa dos Olmos viuse bruscamente interrompida. Juana foi atopada asasinada no interior do seu propio establecemento. A noticia correu como a pólvora pola cidade. Quen podería querer facerlle dano a unha muller viúva e traballadora? A policía da época iniciou unha investigación, pero os medios eran escasos e a confusión dos primeiros días da República non axudaba. Falouse de roubo, de vinganza, de vellas rancores. Pero o certo é que o asasinato de Juana sumouse á lista de crimes que deixaron pegada na historia de A Coruña, crimes que o tempo foi borrando da memoria colectiva, pero que non deberían caer no esquecemento. O caso de Juana não foi o único daquela época convulsa. A cidade vivía nun momento de transformación profunda, onde as vellas estruturas sociais se resquebrajaban e as novas aínda non estaban consolidadas. Nese baleiro, a violencia atopaba fisuras por onde colarse. Hoxe, mentres paseamos pola Rúa dos Olmos, case podemos escoitar o eco dos pasos de Juana, a quincalleira. Os seus soportais, os seus edificios de galerías de cristal tan característicos de A Coruña, foron testemunhas mudas daquela traxedia. A cidade cambiou, os comercios cambiaron, pero a pedra e o cristal gardan a memoria de todos os que viviron e morreron entre esas paredes. A historia de Juana lémbranos que, mesmo nos momentos de maior esperanza colectiva, a traxedia individual pode golpearse en previo aviso. Que detrás de cada dato histórico, de cada nota a pé de páxina, hai unha vida humana, con nome e apelidos, con soños e con medos. Que as viúvas traballadoras que sostiveron os seus negocios con dignidade e esforzo merecen ser lembradas, non só como vítimas, senón como protagonistas dunha historia que é tamén a nosa. Descansa en paz, Juana. A Rúa dos Olmos non te esqueceu.